Do libro Calendario, de Nacho Taibo, a parábola das dúas doncelas. Nun século perdido nas brétemas dun libro sen nome, había un val que xa ninguén lembra. Nel moraban catro ou cinco familias labregas, en cada súa chouza, e máis un señor nobre, habitando un pequeno castelo que non calificaremos de feudal, porque cando o conto se pasaba aínda nen deso era tempo. O señor do castelo casara cunha velida moza loira traguida das alonxadas terras desérticas do suleste, que pasaba por ter todas as perfeccións físicas e morais do mundo. Fermosísima, señorial e requintada en falas e feitos, facendosa, amante e pura. Mais veleiquí que a pouco de casar, certa mañá de caza, na corte do castelo cadrou o señor con dous dos seus viciños, home e dona, que ían venderlle leña acompañados da súa filla. E cando desguello chegou a ollar a face da rapaza, o castelán ficou estantío e apampado, porque aquel rosto era idéntico ao da súa nova muller. Saindo do abraio, preguntou quen era, e os pais avergoñados houberon de lle explicar que se trataba da súa mala filla, da súa ovella negra, cobizosa lurpia que gustaba de todo o porco que hai nesta vida menos do traballo. O propio pai amostroulle as costas da moza, cruzadas polas xostreiradas que el mesmo lle daba de cando en vez para volvela ao recto camiño. O home do castelo, incapaz de crer no que ouvía, quixo escoitar á moza, que aínda non desapreixara os beizos. Ela dixo o seu nome cando foi preguntada, para seguir coas meirandes inmundicies e barbaridades que endexamais saíran de bico de muller. Apesarado e convencido das palabras do pai, o castelán retirouse pensativo aos seus apousentos, renunciando á cazata. En 3 días negouse a ser visto pola súa muller e no amencer do cuarto o matrimonio foi atopado morto a coiteladas na súa estancia. O sabio senescal do castelo fixo queimar á noite seguinte con ámbolos dous cadáveres intocados. Ninguén traballou nunca máis as leiras nas que medraron as árbores hasta sologar chouzas e castelo, do que xa non hai memoria, e as montañas medraron e medraron de o val do conto desaparecer. Esquencímolo. A malfalante rapaza e a malfadada dona tiñan tamén igual nome as dúas, chamábanse Galicia.